Despois dunha tempada na que o Chantada Atlético estivo na parte baixa da táboa, aínda que finalmente conservou a categoría sen apuros, agora chega a Copa e o equipo ten a oportunidade de demostrar que son un equipo que pode aspirar a máis. Para Miguel, a implicación do equipo e o traballo son fundamentais para ter bons resultados. Bueno, desde o meu punto de vista, contábamos que a temporada fora algo mellor. Contábamos como mínimo quedar entre os 6 primeiros e ao final estuvemos peleando por a salvación contra os 6 últimos. A valoración da temporada non se pode dicir que foi moi boa. Tiñamos que dar algo máis, porque ca xente que timos, tiñamos que dar algo máis á cara. Bueno, ao final estivemos luchando por non descender, conseguiuse, e bueno, de aí podese dicir que logramos a permanencia, pero tiñamos que dar algo máis. A xente está moi ilusionada, é un derbi, todos temos ganas de xogar o derbi, entonces a xente está máis animada, está entrenando algo millor, pero bueno, eso non é suficiente, o que interesa é durante toda a temporada entrenar e dar a cara, por moito que se vai a entrenar durante as últimas 2 semanas non vale, pero bueno, a xente está ilusionada e vamos a intentar facelo o mellor posible. Miguel considera que o Chantada B será un rival difícil e terán que esforzarse moito para poder ter opcións. Contra o Chantada B facer un moi bo partido, é un equipo moi bo, xa o demostrou durante toda a temporada, ao final quedou aí arriba, con bons resultados, entón temos que xogar a máis do 100% se queremos sacar algo positivo. Aproveitamos a ocasión para preguntar ao defensa polo novo fichaxe. Bueno, pois a directiva tomou a decisión de fichar a Lois. Bueno, é un xogador moi importante, é un xogador de preferente que estuvo no Chantada, e bueno, o reforzo a min gustaríame que viñera moito antes, cando o equipo non funcionaba, a mitad de temporada, era cando realmente ese fichaje se debía facer, pero bueno, a directiva tomou a decisión de facelo agora e hai que respetar a decisión. Miguel espera que o sábado Sangoñedo rexistre unha boa entrada e que o partido faga gozar as afeccións. Tanto como o equipo como outros son todos de Chantada, por supoño que o campo vai estar cheo. Eu penso que a xente vai animar aos dous equipos, porque somos de aquí da aldea, e bueno, que sea un partido bonito, que disfruta a xente e nada máis.